A ver, queridos presentadores, que vos lo vou explicar. É unha nova tendencia que consiste en tomar o sol espida, así como a nosa nai nos trouxo ao mundo, e cocu para o sol. Ti eres das que tomas o sol no Perineo. ¿En el Pirineo? No, no Perineo. Sería no cu. Ah, no Pirineo, sí. Sabes, non? Sí, seis. Non entendo esa tendencia, explícame. Viches alguén facendo yo? No, entero no. ¿Para qué? ¿Qué necesidad tienes de tomar el sol ahí? Nesta playa, a verdad, que todos están con bañador, así que creo que aquí non se leva moito. Foi un influencer que, a verdad, non me lembro nin do nome, quen dixo que expoñer o cu 30 segundos ao sol daba enerxía como un día inteiro con bañador. O que non sabemos é como fixo para medir iso e dar tal teoría. Cal crees que é a maior postura para que dé o sol aí? Ni idea. Cucú en pompa. Coas pernas para arriba sería. Exacto, por supuesto. Eu penso que sería así, ti como ves? No te cuesta. Y listo, mira, coger el sol, pero sin nada. Ti tomarías o sol polo cu facendo pino? Nunca se sabe. ¿Qué necesidad? ¿Por qué hacen esas cosas? Así que non che dá na cara, claro. Claro, tería o cu moreno e a cara branca. Claro. Pero deuche algunha vez por poñer o sol aí? No, eso ainda no, pero bueno, se pon de moda e vexo a xente, pues... Donde va Vicente? Donde va a gente? Ai, valo probar. Está ben probar. Si fa falta probalo, pois haberá que probalo. É poñelo co aí ao sol. Picouche gusaniño. Bueno, a ver, A ver, o verán que ven. subera máis que se animaran. O mellor verán que ven, veño por aquí, sabes aí coas pernas para arriba. Me niego a ver eso, no. O máis discreto posible. Discreto nesa postura, ti velo. No, bicho vai ser complexo, pero bueno, todo é poñerse. Poñémolo co colorado e poñémolo que faga falta. Non me atrevo, Por que non te atreves? porque hai moito pandeiro de Dios. Le fuego sol todo para mí. A verdade é que rímonos un pouco, pero ollo, porque médicos e expertos din que non hai base científica en que tomar o sol polo cu de enerxía. E máis, alertan dos riscos que pode ter expoñer as zonas sensibles ao sol.